yo me tengo que tomar un poquito Pauli. Un atraco, no es rescate, un atraco. A crisis social, que apague o capital. Negan que cesa un rescate. É un rescate en toda lei, é un rescate que nos vai a traer un coste importante para todos os cidadáns de todo o Estado español e da Galiza, porque as entidades financeiras non van a devolver un solo duro, porque non é un préstamo que reciban as entidades financeiras, é un préstamo que recibe o Estado, e o Estado somos todos. E todos teremos que pagar ese préstamo que nos vai a dar a Unión Europea. Pero esa situación tampouco nos vai a salvar do que seguramente poda ser un segundo rescate. Pero un rescate que vai a ser moito máis duro, porque vai a ser un rescate que vai a caer sobre o conxunto de toda a economía. E a situación se nos vai a poñer moi difícil. Porque é mentira, é falso, que estas solucións que están adoptando nos quiten da crise. Para nada eso é certo. Non faltan cartos, sobra ladrón. Non faltan cartos, sobra ladrón. Detención dos estafadores e non dos traballadores. Detención dos estafadores e non dos traballadores. Millóns de euros para Bankia, pero non hai diñeiro para salvar o sector naval, non hai diñeiro para sacarnos do paro e do desemprego que temos en esta comarca, na comarca de Vigo. E contra eso temos que dar resposta contundente. Por eso, compañeiros e compañeiros, sigamos na loita, sigamos adiante, e o día 1 de xullo pola mañán unha gran manifestación en Vigo para que leve a todos os cidadáns da comarca. Adiante. A loita continúa. Continúa. A loita continúa.